boas, son o Negal e isto é Canles Cruzadas, un proxecto de YouTube en galego para dar a coñecer a creadoras e dinamizar a súa caña de YouTube. Hoxe falamos con Lexoán e Manuel nada, queríamos empezar a entrevista un pouco falando dos seus referentes. Quería preguntarche, Manuel, antes de crear a túa canle, que tipo de canles consumías? Pois consumía moito tipo de canles porque eu son desa xa xeración YouTube, non? Desa xente que xa medramos con YouTube cando éramos adolescentes, durante o instituto, non? Con 12 anos, con mellor ou peor conexión a internet, pero xa existía YouTube e xa estaba máis ou menos comezando a xurdir esa figura do youtubeiro, non? Bueno, non en lingua galega, pero sí en lingua castelán e lingua inglesa. Entón consumía todo tipo de canles, sobre todo as que máis quedaron comigo eran as que facían análises ou comentaban curiosidades ou cousas así, non? Pero tamén, pois, desde algunhas canles simplemente de curtas tontas ou as grandes canles de Let's Plays que había no pasado, que agora non se estila tanto Let's Play como tal, que está máis instaurado o stream en Twitch, pero de todo tipo, teño que admitir. Sobre todo, contido de videoxogos, pero tamén, sobre todo, un pouco máis xa, tirando o final da adolescencia, así, pois xa máis contido de análises e demais. E agora mesmo o contido que máis estou vendo. Contidos de análises de distintas series, películas e demais, non? Seguindo referentes, cal é a canle que ti terías ou tes como modelo ou referente? Pois mira, esa é unha pregunta complexa porque verdadeiramente teño varias e estou un pouco tomando de distintas delas, non? Sobre todo algunhas no ámbito inglés ou principalmente do ámbito inglés e mesmo os que foron do ámbito en lingua castelá están filtradas por ese referente primeiro de ámbito inglés, non? Comezando polo Nostalgia Critic ou os Angry Reviewers, que era un estilo de vídeos de finais da década dos 2000, principios do 2010, que agora non se estila tanto, non? E logo, pois, actualmente máis xente do estilo Saraceta ou H. Bomber Guy, Folding Ideas, este tipo de xente que fai vídeos moi densos, Lindsay Ellis, grandísima, un referente xigantesco, non? Que no ámbito de lingua castelán teñen equivalentes máis do estilo, pois, eu que sei, en videoxogos, un poquinho Byte, pero non tanto, leyendas e videojuegos agora na súa faceta máis de análise de deseño de xogos e, sobre todo, Dallo Script, moi famoso, recoñecido, e Links Reviewer nos seus bons tempos, non? Agora un pouco está comezando a influir tamén un pouquiño en min unha creadora nosa, non? Do YouTube en galego, que sería Kinokube, Sofía de Kinokube, que é brutal, fai uns vídeos xeniais e a min honestamente está me animando a dicir, va, Manu, hai que subir o xogo, hai que poñerse aquí tal porque aquí hai moito nivel e hai que corresponder a ese nivel que temos na nosa plataforma en galego neste momento, non? Sí, xusto por aí va a seguinte pregunta, se era se consumías YouTube en galego, precisamente, que canles consumes? Pois, confeso que non consumo neste momento moito YouTube en galego, estou un poquinho máis atascado no que é consumir YouTube, non estou vendo demasiado últimamente, pero principalmente en galego do que vexo, Kinokube, grandísima e de obrigado cumprimento, unha referencia de obrigadísimo cumprimento, un pouco tamén, a veces de cando en vez, a canle de Recuncho, tamén unha das maiores canles e máis éxito en lingua galega. En este momento, principalmente iso. No pasado sí que vía outras canles, non? Cando estaban máis activas e demais, Galician Gamer, que agora creo que ten por nome Galizan Player, cando subía máis vídeos de contido de análise e demais, era para mí, aparte, moi seguidor do tipo de vídeos que estaban facendo. Agora, que suben máis cousas de gameplays ou streams resubidos ou así, non é tanto o meu estilo de contido, pero sí, principalmente neste momento, Kinokube, xa digo, que ademais xa dixen antes, que é un referente para min fundamental. Vale, imos falar agora un poquinho destos primeiros pasos no YouTube. Como te decidiches a montar a canle?
Pois mira, esta é unha historia que comeza fai moito tempo. Creo que contigo en particular igual algunha vez o teño comentado, temos falado, non? Sí, a verdade, algunha Pero vez. eu creo que é visible se alguén dos que está vendo ou escoitando isto, se alguén entra a miña canle, creo que aínda se ensina YouTube en plan, esta canle foi creada en non sei que ano e é por volta de 2014, 2015. Non tiña ningún vídeo, ningún nada así, pero eu xa creara esa conta de correo coa idea de facer unha canle xa daquelas. O que pasa é que, bueno, non chegar a subir nada, non chegar a poñerme aínda, e sí que tiven outras peripecias polo YouTube, porque eu, aparte de ter esta conta miña, antes diso, antes da pandemia, que nos truncou un pouco todo o proxecto, tiña xunto cunhas amizades miñas do instituto, tiñamos unha canle de YouTube para subir curtametraxes e estábamos tamén vendo pois, de crear unha canle para falar de cousas de rol e demais. Era en lingua castelá, non era en lingua galega, pero sí que tiñamos aí esa canle, pois foi un pouquiño o meu inicio desa peripecia. Non tiña idea xa pois, de todos estes creadores de contido que levaba seguindo toda a miña adolescencia e dicir, eu quero tamén ter a miña propia canle de YouTube, esta peripecia con estas amizades, que incluso facíamos un pequeno podcast que, bueno, non tiña moita repercusión, pero era facer algo. Pero a miña traxectoria, tal como está actualmente a miña canle, verdadeiramente comeza despois da pandemia, porque a pandemia e a vida universitaria ao proxecto ese que tiñamos de canle de curtas levouno, deixouno completamente parado, paralizado, e logo a vida seguiu e nos tivemos que seguir para diante, deixámoslo atrás, e pois principalmente iso, chegar a un punto pasada a pandemia, máis ben entrando no 2021, no que xa comeza a aparecer máis canles en lingua galega, comeza Twitch en galego tamén a estar, a existir primeiro, e logo a ter máis pulo, máis tal, aparece tamén YouTube en galego, estáse comezando a crear toda esta comunidade de canles e de contas que están empezando a unirse, non? No que agora, pois, deu lugar á Asociación Cultural Obradoiro Digital Galego, e eu aí dixen, eu tamén quero formar parte diso. Impactarme sobre todo moito a hora de decidirme en facelo en lingua galega, non só feito de que o galego é a miña primeira lingua, senón tamén un vídeo que xa teñen oculto, creo, ou igual incluso eliminaron, que tiñan os de Galician Gamer, antes do rebranding, antes de tal, dos primeiros vídeos que subiran, que era, pois, unha especie de manifesto de dicir, que é o que queremos facer nós. E tiña unha frase que viña dicindo algo do estilo de que nós temos que comezar a falar de videoxogos en galego, non? Era obviamente antes de recunchas desde tal, e a mí esa frase marcoume, non? De dicir, temos que facer contido na nosa lingua, porque ninguén o vai facer por nós. E eu dixen, aí quero estar eu. Seguimos falando un poquinho eso dos primeiros pasos e agora vamos falar un poquinho de como foi a túa experiencia creando o teu primeiro vídeo, o primeiro de todos. Foi unha experiencia. Foi unha experiencia bastante simpática. Eu, para comezar, por distintas movidas tamén de horarios, cando podía, así que tiña moitas ideas para vídeos, eu, cando subín o meu primeiro vídeo, xa gravara como 5 ou 6 vídeos distintos. O que pasa é que tardara moito en editalos porque eu nunca editara verdadeiramente o vídeo e o proceso de aprender a editar foi unha cousa. E, de feito, gravar 2 vídeos, en gravar o vídeo de Encanto e o de Xira, que gravara primeiro o vídeo que teño de Encanto e despois gravar o vídeo de Xira. Pero decidín subir primeiro de Xira para facer un pouco declaración de intencións de dicir, vale, que unha persoa pode agardar a miña canle. Pois, eu son unha persoa LGTB, falo, pois, de series e demais LGTB, gustame moito ese tipo de contido, gustame a animación, e en particular a animación LGTB, e para min iso, falar de Xira, ademais que estaba aínda suficientemente recente no momento no que puxen co vídeo, suficientemente recente aínda o final de Xira, toda a cuestión do fandom, estas historias, dixen, vale, Xira é unha perfecta declaración de intencións. Problema, editar foi un caos, porque o vídeo non tiña guión, tiña algunhas anotacións nunha libreta, tal, e fun improvisando bastante, pero logo iso, para que quede un vídeo
mínimamente ben todos os sí, ou que de repente me quedo en plan, vale, e agora esquecime do que estaba falando, tengo que retomar, intentar que iso teña coherencia e cohesión, aprendendo a editar, manexando de máis un programa que é moi útil e moi versátil, pero que ten moitas cousas e pode abrumar un pouco, e tiveronme que ensinar entre amizades e a miña parella sobre todo, que me axudou un montón a aprender a editar co DaVinci Resolve. E bueno, foi unha aventura, e ademais, cando estaba para sair o vídeo, que eu iso me quería matar, con perdón da burrada, con perdón da expresión, porque, claro, o creador de Shira é Indy Stevenson, que desde algo despois do final da serie de Shira, pois xa anunciara pois que era unha persoa non binaria, tal, os seus pronomes, o típico. Pero claro, Inda non anunciara o seu novo nome, e Inda seguía empregando o seu necrónimo, o seu deadname, non? E xusto cando ia subir eu o vídeo, antes de subilo tiven que farer paramos as rotativas, gravar un audio, gravar unha parte de audio para poñer a modo de clip intermedio explicativo, porque xusto acababa de anunciar cal era o seu novo nome. E E xa foi tiñas unha de, non grabado o pode vídeo. ser, non pode ser, antes tiña any pronouns, antes valía calquera pronome, e eu no vídeo fago activamente, e utilizo todos os pronomes dos tres xéneros, non? Indistintamente para intentar reflectir iso, pero xusto iso, nada, 0, antes de subir o vídeo, cando xa o tiña editado, xa o tiña exportado, xa o tiña todo, nada, pronomes principalmente masculinos e novo nome, e unha de, bueno, e agora que fago? Pero iso foi unha experiencia, verdadeiramente, sí. Xusto sobre eso, tamén che ia preguntar ese que e ese ahora que pasa unha vez que publicas o vídeo. Como te sintes unha vez que publicas un vídeo? Ese ahora que? Pois, mira, eu sempre que subo un vídeo, máis subín poucos vídeos de momento, teño ideas para moitos e tal, sempre teño hasta aquel de dicir, vale, levo bastante sen subir vídeo, porque tardo en gravar e en editalo, e así, levo bastante sen subir vídeo, a xente o verá, a xente lembrará que existe a miña canle fora das miñas amizades, o verán, gustará, se de repente cambio de tema, porque falei bastante dos vídeos que levo, varias son principalmente de animación, pero a canle teño para falar do que me apetece analizar nun determinado momento. Entón, subo un vídeo falando de Yu-Gi-Oh! E comentando un aspecto mecánico, a xente interesaralle, será moito contraste, pasa Hollow Knight, creará expectativas, a xente está vendo o vídeo ou pinchan simplemente en plan, ai, pois pincho, pero vexo que non me interesa e saio. Logo tamén fago un esforzo por subtitular os vídeos todos. Últimamente, ou a maioría delas chega a un punto xa sós teño subtitulados o galego, pero con algúns deles fixe un esforzo de intentar tamén para chegar a máis xente telos tamén subtitulados o castelán ou o inglés, algún teño subtitulado tamén en inglés, e entón sempre teño esta neura de dicir, vale, igual lle apareceu algunha persoa que ve vídeos en castelán e lle apareceu por aí ou mesmo en inglés e entrou, viu que non era contido en castelán e saiu inmediatamente. Como afectou iso? Ata así que me raya un pouco ao principio, en plan, xusto cando subo o vídeo me rayo, me quedo moi pendente durante os seguintes 2 días ou así, mirando cada pouco, en plan, vale, cantas visualizacións leva? Como vai o vídeo? Como vai tal? Un pouco preocupante a veces, porque sí que me poño moi nervioso, pero logo, cando vexo que o vídeo verdadeiramente funciona, que ten, a ver, eu tampouco teño uns números moi altos, pero quero dicir que non se quedan as 15 visualizacións, que hai xente que o está vendo, que hai xente que comenta, que tal, e que está chegando a xente, e a xente que o ve que comenta lle gusta ou ten opinións e tal, así, e quere formar unha conversación ou o que sexa, eu con iso sempre quedo moi contento, moi satisfeito de dicir, vale, ben, isto está ben, non pasa nada, non acabou o mundo. Vale, tiveches altibaixos de pois agora o deixo ou isto non é o meu? Pois mira, un pouco sí, polo que estaba dicindo antes, non? Polo que xa comentei antes de dicir, vale, que eu me poño un pouco nervioso, un pouco tal, teño esta inseguridade de dicir
eu teño un contido un pouco raro, non hai tanta xente que fala deste tipo de cousas en galego, non é un formato tampouco tan tal, e eu tampouco considero que teña un nivel tampouco técnico como para necesariamente manter a xente se non lle interesa o contido, non? Entón, pois, bueno, sei que en algún momento cos primeiros vídeos, en plan, creo que foi ata que subín igual o de Hollow Knight ou algún así. Creo que co de Hollow Knight xa quedei un pouco máis contento, porque ademais é un vídeo que eu creo que me quedou bastante redondo, pero este de Hollow Knight ou de The Owl House ou algún destes eu estaba un pouquiño en plan non sei, a min gústame o tema de, pois, subir contido porque me gusta falar, son unha persoa que ademais sábelo perfectamente, son unha persoa que falo demasiado probablemente, falo moitísimo, e gústame moito falar de moitas cousas que me interesan, de series, de pelis, videoxogos e todo este tipo de cousas. Entón, interésame tamén, pois, compartir estas reflexións, demais e así, análises un pouco, imitación desa xente que eu sempre seguín en redes sociais, en YouTube e demais, pero sí que tiven estes momentos, sobre todo aí ao principio, de dicir, vale, a min isto gústame, pero verdadeiramente a xente, a comunidade en lingua galega lle interesa? Verdadeiramente eu estou achegando algún tipo de valor ou estou simplemente facendo, pois, o meu capricho, o meu pasatempo? Que sí que é o meu pasatempo, é unha cousa que me gusta facer, pero estou achegando algo ou está chegando a ninguén? E sí que tiven aí un inicio un pouco duro, digamos, niso, pero bueno, logo ir subindo vídeos, ir vendo que a xente, iso, a xente que ve os vídeos que lle gusta, que lle parecen interesantes, logo falar de algún deles con algunha persoa, sexa amizade ou simplemente algún coñecido que lle cadrou, viu o vídeo, lle parece interesante, e pois falar así un pouco, e iso, está, xa digo, sí que tiven aí un altibaixo, pero bueno, agora está, non vou dicir superado, porque nunca se sabe cando un pode volver a caer, pero sí, agora mesmo estou ben, digámoslo así. Vale, seguimos agora falando da túa calde en concreto. Cal é o teu proceso creativo? O teu proceso de creación? Pois, normalmente, as ideas de vídeos que se me ocorren son o de cousas que estou vendo ou xogando ou lendo. Sobre todo vendo, porque eu vexo moitas series, me gustan moito as series de animación ou as películas e tal. E sexa, mentres estou vendo a serie, ou mentres logo estou comentando con algunha outra persoa, con algunha amizade, con miña parella, con meu irmán ou con alguén da miña familia, mentres estou comentando, eu xa lle vou dando aí a cabeza, como se diría, non? A cabeza non para. Entón, pois, póllome a pensar se vexo algún fío que me interese, algunha cousa que diga, vale, que existe esta cousa, existe aquí este matiz ou este detalle ou isto que sexa, e sobre todo se son cousas que eu non vin comentadas ou non vin comentadas dun xeito que eu creo que podo contribuir antes en YouTube, sexa en lingua galega, en lingua española ou en lingua inglesa incluso, pois póñome e eu entón collo unha libreta e empezo a tomar notas. Non digo, vale, pois quero que o vídeo vaya desto e empezo a tomar notas. Primeiro simplemente dicir, vale, pois tomo aquí estas notas, anoto isto, vale, creo que esta idea ou estas ideas se pode traballar así, tratar esta serie de puntos, non? Pensar un pouquiño que sería o núcleo do vídeo, non? Porque normalmente xa vou un pouco cunha idea. Dicir, vale, quero falar deste tema e sei que máis ou menos ten esta conclusión, non? Por poñer un exemplo, como o vídeo de The Owl House, pois eu sabía a que conclusión quería chegar, que unha de, vale, aquí están estas 4 personaxes, que parece que pois, teñen así unhas relacións cruzadas, e parece que se está intentando crear un paralelismo para chegar a 2 personaxes, pero que se está facendo é aumentar a relación ou profundizar na relación das outras 2, pero a través das súas aprendices, non? Así facer un pouco tal. Eu xa tiña esa conclusión, pero non tiña necesariamente todas as partes intermedias, non? Entón, iso desenvolve un pouco, e logo, se lle boto máis traballo, pois igual hasta fago un guión. Agora, para próximos vídeos, sí que estou facendo un guión ben feito. Nos vídeos que levo subidos de momento, non teño un guión, son simplemente anotacións. De maior ou de menor profundidade. Os últimos sí que teñen anotacións xa máis marcadas, de dicir, vale, agora aquí ven isto, e vou falar disto desta forma.
Entón, iso, basicamente ese é o meu proceso, non? Si se me ocurre algunha idea, pois ver de intentar como a podo explorar, non? Vale. A seguinte pregunta é como te documentas para facer un vídeo? Pois normalmente teño que confesar non me documento para facer o vídeo. Sexa, porque xa veño documentado de casa ou porque son ideas ou opinións que simplemente se me ocorren, non? Por exemplo, co vídeo que teño de Hollow Knight, Hollow Knight é un xogo que ya dediquei unha cantidade insana de horas, levo entre 300, creo que 300 horas mínimo Hollow Knight, entre 300 e 400 entre a Switch e o ordenador, entón son moitas horas de Dios. E entón, claro, quería falar do tutorial porque eu notara unha serie de cousas. Eu isto, digamos así, xa os sabía, e como me gusta moito Hollow Knight, xa buscara algunhas cousas, detalles, curiosidades e historias así. Entón xa o sabía de antes. Pero sí que a falta de documentación de algúns dos meus vídeos, sí que eu noto que de algúns sí que me prexudicou un pouco e é unha cousa que quero mellorar, non? Porque, por exemplo, pro último que subín, que falo dos 3 cartoons, non? Mais influentes, bueno, pequeno spoiler, sinto, unha das series de todas as que comento no vídeo, que non falo de poucas, falo de Gravity Falls, e para buscar de Gravity Falls cousas de teorías así, de cando a fanbase estaba no seu punto máis álxido, eu non estaba aí. E si que fixo unha labor depois en YouTube, cousas, ou en Google, intentar buscar así tal, pero verdadeiramente non busquei tanto como podía ter buscado. Iso sí que noto que logo eu quería transmitir unha serie de puntos que verdadeiramente eu non tiña ningún respaldo para transmitir, e iso é un problema. Pero bueno, para futuros vídeos sí que estou vendo de arreglalo. Pero nada, basicamente ver que o que comenta a xente dun determinado tema. Unha idea que teño dun vídeo, non sei se chegaría a facer ou non, é falar da película de Wish, El poder de los deseos, esta película de Disney que é do centenariazo, non, de Disney. E pois nada, o que estive facendo para documentarme para o guión, se en algún momento chego a subir o vídeo e a facelo, a subilo, xa se notará, pois é ver que o que dixo toda a xente. En plan, empezar a buscar en YouTube opinións de outra xente que faga este tipo de reseñas, de reviews, análises e demais, e ver que o que se está comentando. E ver que podo achegar eu a ese respecto. Vale, seguimos con que cousas boas e que cousas malas tivo ou ten a túa calde. Vale, cousas boas... por tirarme así un pouquiño algunha flor, ¿no? Quererme un pouquiño, pois cousas boas eu creo que trato un nicho ou fago contido duns nichos que non están tan extendidos en lingua galega, vale? Porque falar de series de animación en galego non sei no terreo dos podcast e demais, porque eu confésome pouco leigo, pouco coñecedor de podcast, e así non son unha persoa moi de podcast, pero non sei se falarán de algunha serie de animación ou se haberá alguén que fale diso, pero principalmente que falemos de animación en galego, que eu coñeza, que eu diga sí, están estes vídeos analizando esta serie de cousas, tratando esta serie de cousas, estou eu, e logo está Lilium, e estás ti. Sabes? Entón, igual hai algunha persoa máis, porque sí que me sona que Pialfa fixera ou ia facer ou algo así un vídeo de Xira, non sei se o faría ao final ou se non sei que foi, non? Creo que igual hai xente que igual comentou algunha cousa máis, pero quero dicir, non hai xente que fale de animación. Ti e Lilium falades do manga anime. En xeral, Lilium tamén fala de videoxogos, tamén ten vídeos de videoxogos interesantes e demais, pero é manga anime, non é cartoon. Que fale de cartoon e que este así centrado en analizar cartoon só estou eu. Entón, pois, bueno. E logo tamén eu noto e creo que verdadeiramente nós temos unha pequena eiva, unha pequena falta de videoensaios en lingua galega, non? Do que sería o concepto do videoese, o videoensaio, entendido en termos de YouTube, non? Que hai algunha xente que coñece de audiovisuais que me dixen no, un videoensaio é unha outra cousa porque un termo super específico non sei que define, pero bueno,
o que se entende en YouTube como un videoensaio, o ensaio en formato vídeo, digamos, non? E verdadeiramente en lingua galega que eu saiba non hai moito. Kinokube poderíamos considerarse videoensaio ou se algún outro xénero, pero digamos que do que se entende por videoensaio teríamos Kinokube e non moito máis. E eu verdadeiramente non creo que chegue a ese nivel de calidade, tanto en contido como en forma, que moitos videoensaios teñen, no? Partindo mesmo principalmente polos de Kinokube, que xa digo que ten un nivel altísimo, pois non creo que achegue tanto para ese estándar, pero sí que achego a nivel de facer algo máis, non de contribuir con ese tipo de vídeos que normalmente na nosa lingua non se ven. Iso no positivo, no negativo, casi non subo vídeos, tardo moito en subir vídeos, son moi pouco constante, e os vídeos que teño subido de momento son improvisados, principalmente, porque iso tiña unhas notas, puñame diante do teléfono e eu falaba para diante. Tiña claro o que quería dicir, repasaba as notas por se me estaba esquecendo algún punto ou algún outro, pero non o mesmo que cando unha persoa planifica un vídeo ben e ten un guión e ten un ritmo e non sei que. Eu sí que hai vídeos que noto que a estrutura me queda un pouco bastante frouxa. E iso que nun vídeo de análise tal estrutura é moi importante. E co vídeo de Diagonal House eu creo que a conclusión me quedou frouxísima, por exemplo, por culpa disto, non? Entón, iso diría que os meus aspectos máis negativos que non subo vídeos e que os vídeos, iso, a estrutura coxealles un pouquiño, igual se notan un pouco as costuras nalgúns puntos, non? Vale, vamos falar agora un poquinho da aprendizaxe dende que creaches a canle ata a actualidade. Empezamos a falar un poquinho da edición. Creo que xa mencionaches antes, pero con que programa editas? Pois, eu o programa co que edito é co DaVinci Resolve, non? Que é un programa que a min, pois, distintas amizades que fixeron comunicación audiovisual e demais, non? Estudaron os graus nas distintas universidades galegas, e así eu collín e lles dixen: oide, eu quería comezar con iso de facer os vídeos e editalos, que fajo? Dicídeme, recomendádeme. E dixeronme o Resolve porque gratis, non hai que pagar, o que está moi ben. E logo tamén dixeronme que era fácil ou non demasiado difícil e ademais creo que antes sí que xa mencionei tiña xente no meu entorno que me podía axudar. A miña parella, por exemplo, axudoume un montonazo a aprender a editar no programa, non? Seguimos cas grabacións. Que equipo usas para gravar? Pois, verdadeiramente, este teléfono móvil, o meu móvil simplemente non utilizo nin micrófono nin nada, utilizo a cámara do teléfono, utilizo o micrófono do teléfono, e o máximo que fago é poñer un trípode que dependendo de onde estea ou non, pois bueno, grabando nun piso dos que estiven de estudante, isto non se pode dicir ou non se debería dicir moi en alto, pero tive que facer algunhas piruetas porque non tiña... Porque eu tardei en coller un trípode, tardei en pillar un trípode, e en todo o principio facía experimentos moi raros, como dicir, vale, si deito o sofá, eu poño así, pois entón consigo a altura. Entón, pois, bueno, son así borradas das que un fai en plan, bueno, non teño equipo e neste momento non estou como para pagar por ter equipo, que fago, bueno, tiras de imaginación e resolves como podes. Entón, iso, pero si no de equipo de grabación teño única e exclusivamente pois iso, o meu teléfono, nada máis. Vale, seguimos cos trucos. Tes algo que aprenderas ou melloraras neste tempo? Algún truco de grabación, algún truco de... así... algo? Algúns aprendín... Creo que sobre todo igual a hora de editar, a hora de tal,
Claro, agora o problema que teño que fai tanto que non gravo, edito un vídeo que digo, vale, eu aprendi moito, pero que en particular que sexa interesante, non sei, xa digo, aprendín bastante de grabación. Confeso que como non lle dedico demasiado a grabación, non? Pois sí que, bueno, a cousa que tardei un pouco en aprender, eu, claro, como non teño boa iluminación, non son só as lámpadas e demais, non, que tampouco dan necesariamente a mellor luz, porque o obxectivo non é dunha lámpada da casa normal, o obxectivo non é darche boa luz pro teu vídeo, o obxectivo é que vexas. Entón, pois eu o que decidín foi que ia gravar os meus vídeos exclusivamente nos días que fixese sol e nas horas que houvese sol. Pero non nas que houvese demasiado sol, que o sol se me metese e me tal. Entón, iso sí que foi un aprendizaxe. Tengo que dicir, vale, eu teño unha determinada eiva, porque non estou disposto neste momento a facer ese gasto, no momento no que o fixen porque non tiña os ingresos e non tiña tampouco a necesidade. Empezando o primeiro vídeo non fai falta ter aí unha calidade formal de non sei que. Pois si ter esa resolución de dicir, vale, non teño un trípode, que fago? Bueno, pois apilo libros, busco mesas altas ou unha cousa en riba de outra, unha caixa en riba da mesa, en riba de non sei que, libros para apoiar o teléfono e que non caia, pois facer así unha trampa con libros, colocalos ben para que non se entre ningún libro no plano, historias destas, e logo, pois, se non tes luz, como era o meu caso, unha boa luz, pois dicir, vale, en que parte da casa me podo colocar mellor para que nas horas de luz do día entre unha boa luz que polo menos non se vexa fatal o vídeo. E bueno, para finalizar, xa vamos a acabar agora, a quen che gustaría entrevistar? Esa é unha moi boa pregunta. Pois mira, eu penso que igual podería ser